Boas tardes a todos e a todas. Compañeros de corporación, vamos a dar inicio á sesión plenaria extraordinaria do 25 de xuño, sesión extraordinaria que ademais nos obliga a lei desde o pleno da investidura, que é un pleno, como todos saben, de organización do que vai ser esta corporación nos próximos 4 anos. Antes de iniciar o debate dos puntos do orde do día, propoñerlle aos compañeiros o cambio do orde dos puntos do día, de tal xeito que vamos a tratar primer punto número 1 tal cual está, despois vamos a tratar o número 3 e despois vamos a tratar o número que aquí aparece como 2. Por lo tanto, competencia de alcaldía, proposta de cambio, o número 3 pasa o 2 e o 2 pasa o número 3. Así pois xa vamos a dar inicio para tratar o primer punto do orde do día, que recolle o coñecemento das resolucións da alcaldía en materia de nomeamento de tenentes de alcalde, membros da Xunta de Goberno Local e delegación de competencias. Este punto non hai que votalo, simplemente hai que dar conta ao pleno da corporación. Entendo, como nos temos reunidos con todas as forzas políticas, ademais en este mandato temos temos a particularidade que conformamos 5 grupos municipales: Partido Socialista, Partido Popular, ONG Esquerda Unida e Grupo Mixto, conformado por o Partido Galeguista. Tuvemos a reunión cos 4 grupos municipales que ahora mesmo conforman a oposición e están coñecedores da proposta, que, como ben saben, si me permite, señor secretario, le paso a leer para dar conta públicamente. José Antonio Cacarelo Rico, alcalde, e que lavará ademais as delegacións de Urbanismo, Economía e Facenda e Seguridade, Emma Torres Romai, primeira teniente alcalde, Turismo e Cultura, María Ángeles Domínguez Fernández, Obras, Medio Ambiente, Servicios e Infraestructuras, Santiago Marcelino Meixotero, Deportes, María del Pilar Galiñanes Castro, Educación e Xuventude, Noemí Otero Prol, Servicios Sociais e Igualdade, Juan Otero Medio Rural e San Vicente, Francisco Javier Caneda Vidal, Sanidade, Emprego e Persoal. Isto é a conformación do goberno e tamén comunicarles que os membros da Xunta de Goberno Local vai a estar conformada polo alcalde, ademais dos concelleiros Emma Torres Romai, Santiago Marcelino Meixotero, María del Pilar Galiñanes Castro, Juan Otero e Francisco Javier Caneda Vidal. Por lo tanto, queda informado esta corporación, queda informado este pleno da resolución da alcaldía e dos diferentes nomeamentos. Pasamos, pois, a tratar o punto número 2, que, como dixe, vai a ser réximen de dedicacións exclusivas, parciais e indemnizacións por concorrencia a sesión de órganos colexiados da corporación dos que forman parte. Do mismo xeito que no punto anterior, tuvemos reunión con todas as forzas políticas, todas son coñecedores da proposta que fai este goberno, que lles paso, ademais, a ler ahora mesmo para abrir xa o debate, porque isto sí é un punto que temos que votar. Este goberno propón dúas dedicacións exclusivas e media, donde se proponen as dedicacións ao 100% da alcaldía, con un soldo bruto de 3.153 euros por 14 pagas, concellaría delegadas en obras, medio ambiente, servicios e infraestructuras, con unha liberación ao 100% de 2.163 euros de 14 pagas, e unha dedicación parcial ao 50% do salario, que é para a Concellería Delegada de Servicios Sociais e Igualdade, media dedicación 1.081 euros con 58 euros brutos, 14 pagas. Asimismo, establecemos un réxime de indemnizacións por dietas de asistencia aos diferentes órganos, que é o seguinte: por asistencia a pleno, 150 euros, por asistencia a xuntas de goberno, 120 euros por sesión, e asistencia a comisións informativas, 75 euros por sesión. Finalmente, tamén se propón
o importe que cada grupo político pasa a cobrar como subvención do Concello para as súas actividades e labores, donde teño que decir e reconocer que o Partido Popular nos plantexou unha proposta que hoxe non vamos a valorar, pero que desde logo deixamos en riba da mesa, porque non nos parece descabellada e que desde logo queda pendiente para tratar. Polo tanto, a proposta que tratemos hoxe das subvencións dos grupos políticos é exactamente igual a que vimos tendo desde fai os últimos mandatos. Xa non recordo cantos anos fai que levamos con este tipo de importe, que é un importe fixo por grupo ano de 1.200 euros e un importe fixo por cada membro dese grupo de 150,25 euros ano, de tal xeito que, como decía, é a mesma subvención, o mismo importe das subvencións que van a ter os diferentes partidos políticos, exactamente igual que no mandato anterior, no anterior e no anterior. Pero sí que queda recollido que desde logo o Goberno valorará cos diferentes voceiros dos grupos políticos a posibilidad de variar estas subvencións, o fixo por grupo e o variable por membro. Porque, bueno, os partidos políticos non somos alleos tampouco, igual que calquer colectivo cultural, social, deportivo, económico deste Concello, pois para valorar este tema. Así pois, esta é a proposta que traemos en este segundo punto e que para a cual xa abrimos o turno de intervención, se así o consideran os compañeros. Non hai intervención? Sí. Ben, señor Lamelas, ten a palabra. Ben, nos queremos amosar públicamente o noso voto contrario á proposta do Grupo de Goberno no que respecta ás cantidades por asistencias a plenos, xuntas de goberno e comisións informativas. E facémolo por unha razón ben simple e ben clara. Isto é unha forma sucia que ten o goberno municipal e oscura de plantexar salarios ocultos aos membros do goberno municipal que non están liberados e presentarse ante a cidadanía como un goberno que plantexa menos liberacións que o goberno tripartito anterior que tanto criticamos desde a oposición naquele momento. Neste plantexamento que fai o actual goberno municipal plantexa un aumento de 60 euros a maiores do que viña sendo normal nas asistencias a pleno e 30 euros a maiores nas asistencias a xuntas de goberno, o que viría a dar para os membros que non están liberados do goberno de unha percepción mensual maior de 600 euros, que recordemos que 600 euros era o que se lle criticaba ao anterior goberno, que se lle concedía aos concelleiros que non tiñan dedicación absoluta, que tiñan parcial. Por lo tanto, consideramos que este goberno está utilizando un subterfuxio para poñer salarios ocultos aos membros do seu goberno que non contan con liberación. Un subterfuxio, ademais, que dubidamos da súa legalidade, xa que poderíase considerar postos de traballo ocultos, polo tanto, postos de traballo que poderían chegar a ser denunciados ante a Inspección de Traballo por non plantexar as cotizacións á Seguridade Social que debe levar aparellada cada posto de traballo, xa que, según recoñeceu o propio alcalde, isto faise para compensar as horas que van a botar os concelleiros do seu goberno pois nas distintas labores que teñen encomendadas como concelleiros delegados das distintas áreas. Nos dicimos, se van a facer unha labor que lles requira unhas horas que non lles permita desenvolver a súa actividade profesional, como non é así, porque van a continuar nos seus postos de traballo normales, isto debería ser plantexar a través dun salario, cunhas cotizacións á Seguridade Social e uns dereitos aparellados e vacacións. Desta forma, tamén hai que ter en conta que se plantexan menos ingresos para o Estado en canto a ingresos sociais, xa que non haberá esas aportacións á Seguridade Social e o montante da asistencia, eliminando a retención do IRPF, quedará no bolsillo dos concelleiros que reciban. Nós non estamos en contra das dietas por asistencias a plenos e a xuntas de goberno. Consideramos que se deben pagar. Son dietas
pois por perder ese día de traballo para asistir a unha sesión plenaria ou para asistir a unha xunta de goberno. Pero non son dietas para poñer salarios ocultos. Estáse facendo un uso ilexítimo do que é a dieta por asistencia. Por lo tanto, non podemos compartir que un goberno plantexe un uso ilexítimo de nada neste concello. De aí o noso voto en contra. E máis, agora mismo estamos nuns tempos de cambio no que a ciudadanía plantexa cambios reais. E aquí o que vemos é que este goberno está plantexando unha política de continuidade no que é a política retributiva respecto ao anterior goberno tripartito, dos membros do seu goberno. Os gobernos de cambio, os gobernos de esquerdas, os gobernos transformadores que conquiriron as alcaldías no noso país e no resto do Estado están dando sinais para a ciudadanía que van no sentido contrario que plantexa o goberno do señor Cacabelos, que son reduccións dos gastos de órgano de goberno. Sin irnos moi lonxe, por exemplo, no Concello da Coruña, onde temos a alcaldía a través dunha marea cidadá na que se plantexan cambios reais, por exemplo, ali plantexan un aforro de 1 billón de euros en retribucións a órganos de goberno. E aquí o goberno do señor Cacabelos o que está plantexando é un aumento das dietas por asistencia a pleno para xustificar uns salarios que non se atreve a cuantificalos nunha proposta seria e real co que presentarse ante a ciudadanía como un goberno que solamente plantexa 2 liberacións e media, cando que realmente está plantexando unha liberación para os 8 membros do goberno. Cuestión que nós non podemos, como dixen antes, compartir. Bueno, isto queda claro na composición da Xunta Local de Goberno, na que forman parte e que van a cobrar unha dieta por cada sesión de 120 euros cada semana, que se celebran 4 mes, 120 euros. E quen forma parte desa Xunta de Goberno? Os concelleiros que non están liberados, porque os concelleiros que están liberados non teñen dereito a cobrar esta dieta por asistencia. Por lo tanto, un elemento máis que nos plantexa claramente cal é a intencionalidade deste goberno en canto ás políticas retributivas e que amosa que este goberno actúa dun xeito nesta materia oscurantista e non solamente oscurantista, senón dun xeito que nos consideramos bastante sucio a hora de plantexar esta cuestión de cara non solamente aos grupos da corporación, senón de cara á ciudadanía do Grove, faltándolle a verdade. E a verdade é que este goberno plantexa esta proposta para que todos os membros do seu goberno teñan un salario. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Bea, por favor, gracias. Bueno, indicar que no día da xuntanza xa indicamos que por parte do Partido Galeguista non vai haber ningún problema porque o noso voto cando menos iba a ser abstención, porque non é lógico e sería coherente co discurso que tuvemos nos últimos 8 anos o mudásemos o día de que non estuveramos no goberno. Entendemos que un goberno que ten que estar non só co alcalde no seu despacho, sino que tamén ten que ter os concelleiros liberados para que supervisen a xestión. Estamos falando de preto dunha empresa pública que pode chegar a mover o Concello Grove 200 traballadores e sería ilóxico pensar que se pode dar un bo servicio aos veciños e veciñas do noso pobo desde un despacho. Entendemos que non, polo tanto, entendemos que o que podemos considerar caro ou barato será co traballo que realicen, porque moitas veces algo que nos parece que pode ser moi barato a larga sale-nos moi caro ou viceversa. Pero si é certo que nesa xuntanza onde se falou de diferentes comisións, nos postulamos tamén que queríamos que nos parecía interesante unha comisión de urbanismo para o seguimento do plan. Sempre hubo reunións de urbanismo, pero nunca foron como comisións como tal, con presencias de técnicos municipales, neste caso do enxeñero municipal ou do propio secretario, que puderan darlle transparencia que parece ser, como ten que ser lógico, demanda a ciudadanía. Por lo tanto, si nos gustaría que esa proposta que puxemos en riba da mesa ese día, pois se leva adiante, porque tampouco nos gustaría ter que presentarnos unha moción nese senso, sino que sea o que saia do propio Concello do Grove a creación dunha comisión de seguimento do plan xeral. Entendemos que é fundamental e vital, sobre todo despois de 2 legislaturas en que, por desgracia, o tempo foi perdido, e si é certo que o noso Concello ten que ter un plan xeral. Por lo tanto, apostaríamos a non ter que presentar esa moción e, polo demais, decir que nós non vamos a andar con
decisións de última hora, non? De que esperaremos a ver que che digo no pleno que che voto. Nos entendemos que a ciudadanía ten dereito a ser tratada con respeto e non vamos a andar a espérate no pleno que te vou dicir o que te voto, non? Nos iremos coa verdad ou con a nosa realidade por diante e informaremos do que votamos. Por lo tanto, o noso voto vai ser que sí, por coherencia, e porque entendemos que pon a boa xestión dun concello ten que haber concelleiros liberados. Despois xa será, dentro de 4 anos, o que os veciños valoren se esa inversión foi boa ou foi mala. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rea. E, señor Outeiro, ten a palabra. Sí, desde o Bañega consideramos que un concello como Grove, pois sí que necesita ter certas persoas que teñan dedicación absoluta a él, pero non estamos de acordo en tanto nos salarios que se propoñen, porque consideramos que a ciudadanía castigou rotundamente o tripartito anterior e quería un xesto, quería ver por parte deste goberno pois unha forma de que algo iba cambiando, e ese xesto, esa forma, pois seguramente era pois facer unha pequena rebaixa nos salarios dos membros liberados deste goberno. Nos na primeira xuntanza que tuvemos con vostedes, co Partido Socialista, pois propoñíamos que eran uns salarios dignos para un alcalde como Grove cobrar sobre 2.500 euros mensuais e para un concelleiro liberado 2.000. Posteriormente, as circunstancias foron que a súa proposta xa tuvo apoios por o lado da dereita, donde hoxe aquí nos encontramos, pero ao que non pertencemos, entón o noso voto non vai ser necesario, non hubo realmente xa ninguna negociación sobre isto. Entón, a nosa asamblea soberanamente decideu que non se apoiaría esta proposta e esa é a decisión que vamos a tomar, non apoiala, porque tamén é certo que non vai ser necesario que a apoiemos para que saia adiante e nada máis. Solo considerar tamén nos parece un pouco excesivo a subida das remuneracións para os plenos, quizá unha subida moderada ao mellor podía ser aceptable e finalmente decir que nesta rebaixa que se fai con respecto ao ajuste do goberno anterior, que máis rebaixa os seus ingresos é precisamente a Seguridade Social, donde ata hai un mes a Seguridade Social recaudaba cos cartos dos veciños, non cos cartos dos membros do goberno, pero recaudaba na orde de 46.000 euros ano, e con esta nova proposta vai ser sobre 26.000 euros anos, por lo tanto hai unha rebaixa sensible de 20.000 euros ano para a Seguridade Social. E nada máis. Ben, gracias, señor Outeiro. Señor Pérez. Moi boa tarde, moitas gracias. Non sei se ten algún tipo de intencionalidade ou un motivo concreto o cambio do punto de orden do día. Bueno, nos manifestamos sempre dende o Partido Popular e así o practicamos que quen traballa debe cobrar, non? E o manifestamos e o practicamos, aínda que non sempre foi comprendido por moitos membros desta corporación ao largo dos anos, non? Ao largo de todos estes mandatos. Aínda así, por coherencia, aínda que si é certo que se dan todas as circunstancias que aquí xa temos escoitado, é curioso que fose tan criticado a dedicación que tiñan os membros do goberno anterior, que non tiñan dedicación completa, e resulta que os actuais vanse a levar un pico bastante por encima do que aqueles levaban, pero aínda así, por coherencia, por esa máxima, sobre todo, de que quen traballa debe cobrar para favorecer, digamos, que o punto saia adiante, nos vámonos a estar. Moi ben, moitas gracias. É necesario facer unha serie de declaracións respecto ás diferentes intervencións que acabamos de escoitar.
En primer lugar, señor Lamelas, vostede di que o goberno actúa de forma sucia e oculta. E eu digo que este goberno actúa de forma limpa e transparente. A proposta que hoxe traemos aquí foi presentada diante dos veciños na Casa da Cultura o venres pasado, onde había máis de 150 a 200 veciños. E, por certo, a gran maioría dos veciños non están preocupados por este tema, están preocupados por outros temas moitos máis importantes para o Concello de Obradoiro. Si hubo algúns veciños que levantaron a mano e que criticaron esta cuestión, ou polo menos non eran moi partidarios, pero desde logo non foi unha crítica como para levar abaixo esta proposta. Os veciños que ao que nos interesa e ao que a este goberno lle interesa non están nisso. Os veciños están pedindo que retiremos os semáforos, que arranxemos o peixón, que fagamos un centro de día, que tomemos decisións que lle afectan a todos. Ahora, non lle pode permitir que diga que este goberno actúa de forma sucia e oculta. Todo o contrario. Todos, absolutamente todos, a día de hoxe, coñecían, antes de que eu dera lectura á proposta, coñecían, porque é público, o que aquí propoñemos. Ocultar, donde, o que. Despois, di que isto pode ser algo ilegal, que incluso se pode denunciar porque son postos de traballo ocultos. Isto se asusta a lei totalmente. A lei recolle que un político por asistencia a órganos de goberno pode cobrar indemnizacións a través das dietas, e é o que estamos facendo e o que estamos trasladando. O que non se pode facer é nin comer nin deixar comer, é dicir, nin se come nin se deixa comer, como fai Esquerda Unida. Cando tivemos a reunión lle propuxemos, moi ben, estades en contra das dietas porque reconocedes que este é un traballo. Entonces ponemos en riba da mesa que todos queremos unha liberación. Ah, non, eso tampouco, porque nos que defendemos os traballadores, pero que os políticos non somos traballadores. Entonces dixéstedes, non, facede vos unha proposta. Ben, non estamos a favor das dietas, non estamos a favor de todas as liberacións, porque además nos dixo Esquerda Unida, nos dixo, non, é que se propoñedes que todos cobredes liberacións, xa tamén vos dicimos que non. Home, dándonos un marxen para negociar. Despois, xa empeza a molestar un pouco que nos comparemos con outros concellos, porque a Marea está gobernando en Coruña, pero que aquí está gobernando o Partido Socialista. Curiosamente, en Coruña siguen mantendo os 21 asesores que tiño o anterior goberno da Coruña. Curiosamente, aquí non temos ningún asesor. E, por certo, me encantaría que cando o alcalde ou a alcaldesa de Coruña se suba o salario a 100.000 euros, tamén digamos, o Concello do Grove que tome exemplo de Coruña que suba o salario a 100.000 euros como fan outros concellos. Non. Tercer punto. Estes salarios que estamos propoñendo aquí son os mismos, exactamente os mismos, si non recordo mal e se estou equivocado que alguén me corrixa, de como mínimo fai 12 anos. Polo menos o salario do alcalde. Por certo, o mismo salario que fai 8 anos Esquerda Unida apoiou. O mismo que apoiou. As mismas liberacións que fai 8 anos Esquerda Unida apoiou. As mismas, incluso menos, porque daquela donde vostede formaba parte había 3 liberados ao 100% e hoxe somos 2,5. Por certo, o mismo sistema de cobro de retribucións que tiña vostede cando formaba parte do goberno, porque vostede cobraba por asistir a xunta de goberno, vostede cobraba por asistir a comisións e vostede cobraba a pleno. Si fai 8 anos lle valía e agora non lle vale, nos sorprende. Pero sexamos coherentes. Vostede cobraba por asistir a xuntas de goberno, cobraba por comisións e cobraba por plenos. Agora lles molesta que lle subamos as dietas por asistencia a plenos de 90 euros a 150 euros. 90 euros que están estipulados así, que consultando coa maioría de compañeiros que levan máis tempo que na corporación, nin se acordan cando se estableceron estas dietas. Bueno, pois ao mellor é o ano, e por eso trasladamos. Non lle faltamos á ciudadanía. A ciudadanía votou un cambio que dixo que o PSOE ten 8 concelleiros e goberna. E iso é o que estamos facendo.
E iso é o que vamos a propoñer e o que vamos a sacar adiante. Ahora, vamos a matizar. As dietas se cobran por asistencia. Se asistes a xuntas de goberno, cobras. Se non asistes a xunta de goberno, non cobras. Se asistes ás comisións, cobras. Se non asistes a comisións, non cobras. E se asistes ao pleno, cobras. E se non asistes ao pleno, non cobras. Por lo tanto, xa non é o mismo co anterior. O anterior estaba estipulado 14 pagas, asistiras ou non asistiras, viñeras polo Concello ou non viñeras polo Concello. E ademais vostede sabe, porque así o temos estipulado, que en principio hai 10 comisións e hai 10 plenos, polo tanto xa hai 2 menos o ano. Que vai a haber plenos extraordinarios? Sí, de feito vamos a necesitar plenos extraordinarios, pero en principio o importe que van a levar os compañeiros non liberados é menor que o anterior. Tanto é así que non é un aforro da Seguridade Social. Este corporación, os 17 que hoxe nos sentamos aquí, vamos a costar en torno aos 40.000 euros menos cada ano. Por lo tanto, si hai un aforro. Hai un aforro. 40.000 euros menos o ano. E despois, tamén me vale este argumento para contestar ao outro compañero, neste caso do BNG, non un xesto a cidadanía, me parece moi ben, pero insisto, me vale o mesmo argumento porque era o mismo exactamente que cobraba o concelleiro liberado do BNG cando gobernábamos nós, e é o mesmo salario do alcalde de fai 8 anos. O sueldo do alcalde tampouco subeu en este tempo. En definitiva, son decisións totalmente legítimas, son decisións que vamos a respetar, pero que desde logo non compartimos, porque ademais, e así está recollido nas actas dos plenos, o Partido Socialista, tanto nos plenos como na campaña electoral, vimos defendendo que non nos opoñíamos ás liberacións. O que criticábamos era que determinados membros do goberno anterior cobraran. Por que? Sobre todo cobraban o que cobraban, porque non estaban justificando co seu traballo. Nós propuxemos, e hai actas de pleno que así recollen, unha rebaixa das liberacións que cobraban algúns membros do goberno, incluso propuxemos que algúns outros cobraran algo máis porque entendíamos que así era necesario. En definitiva, unha proposta que, ante todo, e vou a reiterar, é clara e transparente, porque creo que hoxe en día xa non hai veciño no Grove que non a coñeza. Por lo tanto, determinados calificativos nos podemos permitir e nos podemos compartir. Agradecer ao Partido Galeguista o seu apoio e, en todo caso, tamén ao Partido Popular a súa abstención. Me dicía que hai un cambio de puntos por alguna razón. No, simplemente, bueno, despois trataremos, entre outros temas, os órganos colexiados e as propostas para a Mancomunidade de Sanés, e como vexo que non hai acordo, posiblemente vai haber unhas votacións que xa adianto van a ser por estrategia comarcal. Comentaba o compañeiro do Partido Galeguista que propoñía a Comisión de Urbanismo. Se non lle importa, podemos discutir e debatir no seguinte punto, porque aí vamos a tratar comisións, pero xa lle adianto, non nos parece unha idea descabellada, nos parece unha idea a valorar e, desde logo, convocar a todos os compañeiros, os voceiros dos grupos políticos para que nos sentemos, conformemos en todo caso esa Comisión de Urbanismo para falar de Peixón, e, desde logo, é un traballo arduo que todos os veciños nos van a reclamar, e non nos opoñemos, e xa anunciamos así que esa Comisión de Urbanismo este conformada, por suposto, por todos os grupos políticos, e se é necesario tamén establecer algún tipo de indemnización de dieta por asistencia a esas comisións de urbanismo. Non nos opoñemos, pero desde logo non a traemos hoxe aquí a debate, e desde logo queda aplazada para outros momentos. Así pois, abro ahora un turno de intervencións que solicito brevemente, e despois desta segunda ronda de intervencións, aqueles compañeros e compañeras que queran intervir brevemente, insisto, e procederemos á votación dos puntos. Señor Oiteiro. Si nos reiterarnos un pouco expresado anteriormente, non estamos fai 8 anos a situación económica era moi distinta,
o número de parados mesmo no noso concello era moi distinto. Hoxe en día os salarios dos traballadores sufriron unha devaluación alarmante, donde non é raro persoas que cobran só 400 euros ao mes ou incluso menos. Non é raro que fai 8 anos se falaba casi despectivamente dos 1000 euristas, como se fora algo, digamos, negativo. Hoxe en día, quen lle dera a moitísimos traballadores chegar a 1000 euros? Quen lle dera a moitísimos traballadores chegar a 1000 euros? Nos, eso, pedíamos ese xesto, pedíamos rebaixar por menos eses picos que teñen os salarios que se propoñen, de ese redondear, ou, por exemplo, o salario do alcalde, pois nos 3000 euros, co cal serían 42.000 euros ano, que se prorratean nos 12 meses serían 3.500 euros ano, que é un soldo moi digno para unha alcaldía. Os concelleiros liberados, por redondear, en veces 2.100 non sei cantos euros, redondealo tamén a 2.000 euros, que serían 28.000 euros ano, que prorrateados serían uns 2.333 euros mes, que tamén é un soldo moi digno. E a media liberación, pois, poñela sí de 1000 eurista, pero con 14 pagas de 1000 euros para media liberación. E tamén decir que, efectivamente, no goberno anterior modificouse 3 veces o tema dos salarios en liberacións. Hubo un primeiro pleno igual que este, onde se fixo a proposta dos salarios en liberacións. Lembro que o primer pleno que eu acudín cando temín posesión, pois viña de ser non expulsado, senón sacado do seu posto de bombeiro maior do Salnés o señor alcalde, e pasou entón dun cuarto de liberación que estaba cobrando a total, que é exactamente a mesma que vai a cobrar vostede. Posteriormente hubo un novo cambio, hubo unha nova modificación donde a concelleira que hoxe non está aquí neste pleno, que estaba cobrando media liberación, pasou a cobrar a liberación completa. Por lo tanto, que isto é algo vivo, e ao mellor pois se pode traer a pleno outra vez e volver a axustalo ou mellor incrementalo, porque se ve que o concello pois é solvente e se ve que cambia a economía e se ve que o traballo e o labor que están desempeñando pois é digno de que ao mellor reciba máis salario ou que se libere outro compañeiro máis. Pero non habendo ese xesto, non habendo esa pequena concesión, non habendo mantendo exactamente o mesmo que viña cobrando o anterior señor que ocupaba o seu sillón e o seu despacho, pois démonos unha obrigación de non apoiar esta proposta. Ben, gracias. Señor Bea. Bueno, aclarar solo que, como estou escoitando, que cobramos os liberados, pois non se saben eses datos, porque no anterior, hasta o ano pasado, antes de que, bueno, os ciudadanos, o RIPE efectuaran a modificación, se cobraba 1.600 euros, e ata agora, hasta o último sueldo, foron 1.780 euros. Por lo tanto, non se me saca vostede os 2.000 que cobrábamos ou que levábamos para casa. Por lo tanto, sí, pero sabe, o bruto do bruto, ao final conta o que chega no banco, porque é o que entendes a nai dos fillos, non? Pero sí que eu aclarar que eran 1.780 e non os 2.000 que se estaban aquí dicindo. E tamén decir que nós, se apoiamos que o goberno teña liberados, porque tamén nos poñemos unha carga en riba dos nosos hombros de que ese voto tamén sirve para estar pendiente de que o seu traballo sea realmente xusto hacia os veciños. Por lo tanto, tamén para nós é un acicate de facer un bo traballo de oposición, que xa digo por diante, que aplaudiremos cando as cousas tamén se fagan ben, non nos van a querer os anedes nese senso. E si aclarar que antes me parece que o señor Outeiro dixo non sei que aquí da dereita ou non, pero para votar para unha comunidade non importou chamar aos que di que somos dereita. Dereita será vostede ou queira ser, pero non califica os demais cando vostede non importou chamar para buscar o apoio para unha comunidade. Moitas gracias. Ben, gracias, señora Megas. Ben, o que me quería pedir o primeiro de todo, señor alcalde, é respecto aos membros da corporación, porque é moi feo eso de poñer palabras en boca de outros, palabras que non se dixeron. E vostede estivo dicindo aquí que nós dixemos certas cousas nesa xuntanza que mantivemos que non dixemos.
e, polo tanto, está mentindo sobre nós e calumniándonos e faltándonos o noso honor e o noso respeto. Polo tanto, pídolle, primeiro, respeto, segundo, rectificación sobre as mentiras que acaba de verter sobre os concelleiros de Esquerda Unida que estiveron na xuntanza mantida con vostede e con outros membros do goberno para tratar este asunto que hoxe estamos tratando. E segundo, queria pedir respeto para a corporación inteira, para os veciños que hoxe nos acompañan aquí nesta sesión, e que abuse menos da demagoxia. Xa sabemos que os veciños se preocupan outros temas, pero agora estamos votando este tema. E o seu labor como presidente da corporación é, se eu estivese falando de outro tema, como semáforos ou visión ou outro punto, outro tema que non fose do punto, sería chamarme a orde. Por lo tanto, menos demagoxia a hora de tratar estes temas, porque os membros desta corporación somos tan honorables como a vostede, señor alcalde. Respecto ao que nos falamos, si decimos que esta non é unha proposta honesta, e seguimos mantendo. É claro que a expuxeron, porque quero lle recordar, señor Cacabelos, que vostedes teñen a metade menos un dos membros desta corporación. Por lo tanto, están obrigados a negociar todas estas cuestións. Porque moito me temo de que se tivesen a metade máis un, isto sería peor que a tila, a súa actuación, por onde pasa a rasa. Estáse vendo xa nestas primeiras actuacións. Porque quero recordar ben que cando, despois destes resultados electorais, na euforia polo resultado do Partido Socialista, cando por fin se deron conta de que non tiñan a maioría absoluta, se acordaron de que tiñan que falar co resto de membros de forzas políticas 2 semanas despois dos resultados electorais, e nos chamaron, vostedes falaron primeiro na prensa, despois con nós, unha forma de actuar que non nos parece correcta, pero que é a súa forma de actuar. Primeiro na prensa, despois a nós, falaron de que vostedes querían manter unhas mesas de negociación e de traballo con Esquerda Unida e co BNG. Cal é a primeira actuación do goberno respecto a eso? Pois é romper a súa promesa electoral de que non iba a pactar nin co PP nin co Partido Galeguista, e romper a súa promesa postelectoral de que ia a facer unha mesa de traballo con Esquerda Unida e BNG para sacar adiante as propostas do Pleno. Por lo tanto, xa desde a súa primeira actuación estamos ante un goberno que se podría calificar como en fraude electoral, porque aquí o que vemos é que vostede negociou por separado con todos os grupos, conquiriu os apoios necesarios por parte, neste caso, do Partido Galeguista Demócrata e a abstención do Partido Popular, que son os apoios que lle fan falta para sacar adiante esta proposta, e, sin embargo, non volveu a chamar a Esquerda Unida ante as propostas que nós lle plantexamos nesa xuntanza, na que lle dixemos que non nos parecía honesta esta subida das asistencias a plenos e a xuntas de goberno. E falamos de que se tiña que plantexar outra proposta. O Partido Socialista optou pola vía fácil, que é rachar as súas promesas ante a ciudadanía e negociar coas forzas que dixo que non ia a negociar nada en absoluto. Por lo tanto, mantemos que é unha forma sucia e nada honesta de plantexar esta cuestión. E non é boa forma de comezar o seu mandato, señor Cacabelos. Eu quero lle recordar que os compromisos ante a ciudadanía están para cumplirse. E se vostede dixo que nin co PP, nin co Partido Galeguista Demócrata, nin con Alternativa Meca, ten fácil cumplirlo porque xa non está na corporación. Pero os seus votantes penso que esperan eso de vostede, que nin co PP, nin co Partido Galeguista Demócrata. E se vostede anuncia públicamente, e así non o transmite aos membros de Esquerda Unida e do Bloque Nacionalista Galego, que vai a formar unha mesa de traballo permanente para levar adiante as propostas que se levan a pleno para conseguir os apoios que precisa, porque evidentemente non ten a maioría absoluta da corporación, pois debe cumplir con esa palabra e non pode facer o que está facendo hoxe aquí, que é unha fraude. Fraude cos seus votantes e fraude co resto de membros da corporación, o que nos plantexou unha serie de cuestións que xa no primeiro pleno e no primeiro punto que se vai a votar está incumplindo. Por lo tanto, reiterámonos en que esta non é unha boa forma de iniciar o goberno, reiteramos en que é unha forma sucia e oscura
de plantexar uns salarios ocultos, porque, aínda que sexa público, vostede, na reunión que mantivemos, admiteu que se subían as dietas para retribuir os membros non liberados do seu goberno. O aforro do que se falaba é a merma en ingresos do Estado en materia social, é a merma que ten o Estado en ingresos pola Seguridade Social, como indicaba antes o compañeiro Outeiro. E polo tanto non podemos compartir esa visión. E tampouco sabemos nada dunha proposta que nós lle plantexamos nesa única xuntanza que mantivemos para tratar este tema. E nós plantexamoslle que o aforro en gastos de órganos de goberno que se tivesen respecto ao anterior goberno municipal se dedicasen á creación de emprego no noso concello. Quero que saiban os veciños aquí presentes e que o trasladen así os representantes dos medios de comunicación á cidadanía do Grove en xeral, que a resposta do equipo do goberno foi de risa. Literalmente, doulles a risa. Polo tanto, vemos que neste punto, nesta cuestión, pois estamos distantes. Esperamos que isto vaya cambiando e esperamos que tomen nota desto que estamos dicindo e a medida que vayan transcurrendo os días, as semanas e os meses, e a medida que se teñan que ir resolvendo as situacións os problemas que se plantexan os veciños do Grove, pois sí que poidamos chegar a puntos de acordo, a puntos de entendemento polo ben e interés xeral da veciñanza do Grove. Señor Catabelos, indicarlle que esta non é unha boa forma de empezar o seu mandato. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Lamelas. Dixenlle en campaña electoral e volvo a repetirlo. Por fin despertou para a política local do Concello do Grove. Todos nos acordamos o que pasaba cando estaba con nos no goberno. Pero vamos a ver, señor Lamelas. Pedinlle respeto, reitero. Señor Lamelas, como empezamos este mandato? Yo fuiste alcalde, Señor Lamelas, primeiro, non vai por aí, non vai por aí. Segundo, cando lle dixen que era unha fórmula para retribuir os compañeros que conforman este goberno, lle dixen a vostede e lle dixen absolutamente a todos, e lle dixen aos veciños. Tamén lle dixen que era unha forma de retribuir aos compañeros da oposición, porque cobran todos polas comisións e polo pleno. A única diferencia son as xuntas de goberno. Nós non estamos a romper ningún compromiso electoral, o que pasa que vostede sí que interpreta moito o que di o Partido Socialista, porque nós na campaña electoral dixemos que non conformaríamos un pacto de goberno. Quen conforma o goberno a día de hoxe no Concello do Grove? Os 8 concelleiros do Partido Socialista. E, señor Lamelas, xa que fala tanto desa reunión, lle dixemos a Esquerda Unida que, desde logo, cando as propostas do goberno se plantexan a todas as forzas políticas, a todas, nos gustaría ter unha sintonía co BNG Esquerda Unida, o volvemos a reiterar, que Esquerda Unida non o está poñendo difícil, o estamos a comprobar, pero que, desde logo, si para sacar adiante as propostas do goberno, porque son as propostas do Partido Socialista, que lle plantexamos a todas as forzas políticas, hai partidos que nos queran axudar, benvidos sean. Xa lle adianto, ahora e en calquer outro punto que vayamos a tratar en este mandato. Absolutamente todo. Porque son as propostas deste goberno. Ahora ben, a postura de Esquerda Unida cada día a entendemos menos. Aquí, non me interrumpa, por favor, aquí vostede está trasladando cuestións e fixeron unha proposta. No, Esquerda Unida non fixo nunha proposta. A pregunta que lle fixemos é: vostedes van a apoiar esta proposta? No. Valoran outra proposta? Non vimos eso. Ten Esquerda Unida algunha outra proposta que facer? No. Por lo tanto, teñamos claro a cal é a postura de Esquerda Unida. Vemos que a voluntade de negociación por parte de Esquerda Unida totalmente libre. Así que
Nós seguimos como entendida, pero desde logo, na actitude que se o goberno plantea unha cousa e absolutamente se vai dicir a todo que non e non se lle fan ninguna proposta alternativa, desde logo, dificilmente nos vamos a topar e nos vamos a encontrar, porque negociar supón partir dos puntos e chegar ao punto medio. En definitiva, lamentamos que Esquerda Unida non apoie isto que fai en outras etapas si ten apoiado, pero desde logo é a súa decisión que non vamos a valorar xa máis. E despois, bueno, o BNG me parece un razonamento que non podo compartir, porque agora xa nos di que, bueno, se nos propoñimos 3.100, está falando de 3.000 por redondear, se propoñimos 2.100 euros para outro pon 2.000, se poñimos 1.085 pon 1.000, bueno, creo que tampouco é unha cuestión que chega a levar. Así pois, mantemos a proposta que traemos hoxe aquí a pleno de retribucións e de dietas e procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada, polo tanto, por maioría absoluta. Pasamos agora a debatir os puntos de periodicidade das sesións de pleno, creación e composición das comisións informativas permanentes, nomeamento dos representantes da corporación en órganos colexiados que sexan competencia do pleno. Si, aínda que agrupamos no mesmo punto varias propostas, vamos a votalas de xeito independiente porque así o consideramos máis axitado e nos reclama tamén o propio secretario. Por lo tanto, primeiramente vamos a votar a periodicidade das sesións do pleno. As sesións de pleno que propoñemos son unha sesión plenaria o último luns de mes e 10 sesións ordinarias. Non vai haber pleno en agosto, non vai haber pleno en decembro. Obviamente, a potestad sempre da alcaldía para convocar plenos extraordinarios cando os temas e os puntos así o requiran. Hai que votar estas propostas. Non, polo tanto, votamos primeiro a periodicidade das sesións de pleno tal como as vamos a plantear, polo tanto, votos en contra, abstencións, votos a favor, apróbase por unanimidade. Creación e composición das comisións informativas permanentes. Propoñemos dúas comisións permanentes que se convocan, unha delas sempre con carácter xeral, sempre que hai pleno, que é a Comisión Informativa Xeral, e despois hai outra que é a Comisión Informativa de Economía e Facenda, que solamente se convoca cando ao pleno veñen aspectos de Economía e Facenda. A proposta que temos é a seguinte: a composición das comisións, e ademais a lei estipula que todos os grupos políticos teñen que estar representados. Quero recordar que hai 5 grupos políticos hoxe conformando esta corporación, e tanto para a Comisión Informativa Xeral e a Comisión de Economía e Facenda, que despois cada grupo trasladará a persona que nomea, o concelleiro ou concelleira que nomea, son as seguintes: presidente ou alcalde. Os vogais, atendendo á proporcionalidade dos grupos políticos existentes, será 3 membros polo Partido Socialista, 2 membros polo Partido Popular, 1 membro por Esquerda Unida Son, 1 membro do BNG e 1 membro do Grupo Mixto. Cada grupo terá que facer nomeamento de titulares e suplentes para cada unha das dúas comisións. E insisto, queda pendente de debate e de xuntanza cos voceiros a posibilidade de crear a Comisión de Urbanismo tal como a plantexa o Partido Galeguista. Polo tanto, procedemos á súa votación. Votos en contra, abstencións, a favor, todos a favor, polo tanto, apróbase por unanimidade. Pasamos agora ao nomeamento de representantes da corporación nos consellos escolares dos colexios públicos do municipio. Para iso, o goberno propón como representante a concelleira de Educación, María del Pilar Galiñanes Castro.
e isto tamén ten que ser aprobado polo Pleno. Así pois, votamos votos en contra, abstencións a favor, apróbase por unanimidade, polo tanto, o nomeamento para a representación dos consellos escolares. E trasladamos agora o nomeamento de representantes da corporación na Mancomunidade do Salnés. Si é necesario aquí unha explicación. Para a Mancomunidade do Salnés, todos os concellos que conforman a Mancomunidade do Salnés, que é unha asociación voluntaria de concellos, cada concello ten designados tres membros na Mancomunidade do Salnés. Eses tres membros pasan a formar o pleno da corporación da Mancomunidade do Salnés e ese pleno, cando se constitúa, elixe a un candidato para que sexa presidente da Mancomunidade do Salnés. Hai un membro que xa está nomeado, que é membro nato, que é o alcalde, que conforma parte da executiva e do pleno da Mancomunidade. Polo tanto, hoxe aquí se somete a votación por parte do pleno o nomeamento de dous concelleiros ou concelleiras para trasladar a Mancomunidade do Salnés. Habitualmente, estes dous concelleiros, un correspondería ao goberno e outro ao membro da oposición, sempre que houbera acordo. Nos consta que haya un acordo por parte da oposición para trasladar candidatos. De feito, hai algún grupo político que xa nos traslada a intención de presentar hoxe aquí candidaturas. Polo tanto, primeiramente vamos a solicitar o nomeamento de candidaturas aos diferentes grupos políticos e despois o procedimento de votación destas candidaturas quero explicar que é nominal e cada concelleiro dos presentes só pode votar a un solo candidato. En caso de empate, decide o voto de calidade do alcalde e se o empate fora maior, o alcalde decidiría un e despois quedaría nomeado o concelleiro correspondente á lista máis votada. Así pois, desde logo, no caso do goberno, nomeamos e propoñemos para nomeamento como representante da Mancomunidade do Salnés a concelleira María Ángeles Domínguez Fernández. E ora vamos a solicitar grupo político, cada un deles, que propoña, se así o considera, un candidato, de tal xeito que, unha vez expostos os candidatos, procederemos á súa votación. Comenzamos polo Grupo Popular. Sí, o Partido Popular vai a presentar candidatura e vai a ser doña Alejandra Lamas Domínguez. Moitas gracias. Señor Lamelas. Ben, nós antes de falar de candidatos, nos queríamos comentar algo sobre a proposta da alcaldía para a votación. Que na proposta da alcaldía non se respeta a proporcionalidade do pleno. É dicir, así como nas outras comisións que aquí se votaron, se respeta a proporcionalidade da corporación municipal atendendo a formulación dos grupos, na proposta que se fai por parte do alcalde para a Mancomunidade do Salnés, obsérvase unha clara sobrerepresentación do Partido Socialista nesta comisión. Polo tanto, dos tres membros que lle corresponden ao Concello do Grove na Mancomunidade do Salnés, está claro que o alcalde non é que o diga a lei, sino que debe estar sí ou sí. Polo tanto, o goberno xa queda representado e deberían se elixir dous membros da oposición para recoller realmente a proporcionalidade que saliu dos votos dos veciños desta corporación municipal. Agora mesmo, con esta proposta da alcaldía, o goberno local estaría sobrerepresentado porque tería máis da metade dos representantes neste órgano mancomunado, cando na corporación municipal, que é a que se representa, non é o que decida o goberno, sino que aquí, nestes órganos, que quero recordar a todo o mundo, que o que se fai é sacar unha representación da maioría da corporación. Polo tanto, solicitamos que sexa o alcalde e dous membros da oposición do Concello
a elexir en votación dos distintos candidatos que se presenten. A pregunta é, que proposta fai Esquerda Unida? Quero que se valore esta proposta que vamos de votar. O que lle estou trasladando é que o Goberno acaba de facer unha proposta que é María Ángeles Domínguez Fernández, o Partido Popular acaba de facer outra proposta e eu lle pregunto, Esquerda Unida propón candidato ou candidata? Nós queremos que se vote a nosa proposta a parte do Goberno. Non se vai a votar. Señor Lamelas, Esquerda Unida, Esquerda Unida. É que, a ver, podemos lle dar as votas que quera como alcalde e o que propón o pleno. Facemos unha proposta. A proposta é, creo que o dixen ben claro ao principio, que cada grupo político poda presentar. Pois parece que non entendemos moi ben. E volvo a preguntar, Partido Esquerda Unida, ten algunha proposta de candidato? A ver, nós temos unha proposta de candidato e temos unha proposta ten unha proposta de candidato, por favor. Unha proposta sobre a proposta da alcaldía, porque a proposta da alcaldía non respeta a... Señor Lamelas, permítame, estou falando eu. Señor Lamelas, estou dicindo que a proposta da alcaldía a esta corporación e este pleno foi feita. O que lle estou reclamando a cada un dos grupos políticos é si teñen a proposta de un candidato ou candidata. Estou vendo que xa van 3 veces. Se Esquerda Unida ten unha proposta, por favor, presentea de candidato e se non lle dou o turno a palabra aos dous grupos políticos que quedan por proñer. É unha cuestión bastante sinxela, que o señor secretario nos aclare as dúbidas sobre esta cuestión técnica. A cuestión é, así como se votou o resto de propostas, haberá primeiro que votar si se acepta a proposta da alcaldía. Porque se non se acepta a proposta da alcaldía, hai outra proposta arriba da mesa, que é a que lle acabo de facer. A ver, é que nos estamos confundindo, por favor, é que non é así, non empecemos así, por favor, é que non é así, señor Lamelas, vostede quere impoñer ao resto da maioría... Quero que se vote. Pero lle estou dicindo... Pero... falaba antes de demagogia, señor Lamelas. Mire, é máis, o alcalde pode propoñer aquí, pode propoñer ahora mismo 2 candidatos e votar esa proposta e xa está. Estou ofrecendo a oportunidade, porque así o temos falado, a oposición de que propoña un candidato ou candidata. Esa é a proposta que traemos ao pleno. Non hai máis propostas que votar que a que lle estamos plantexando. Por certo, avalada por a lei e polo propio secretario. Que non lle gusta a Esquerda Unida esta proposta? O lamento no alma, pero Esquerda Unida son 2 concelleiros e nós estamos plantexando isto. Que, por certo, recórdolle, e o dicía vostede tamén moi alto antes, o presidente alcalde da corporación, que en este caso me toca a min, é o que propongo. E agora lle estou propoñendo isto. Por lo tanto, non máis debate, non máis discusións e non máis demagogia. Cuestión técnica. Seguimos. Cuestión técnica. Señor secretario. Señor secretario, é imposición asumir a proposta da alcaldía ou a proposta da alcaldía debe ser votada primeiro pola corporación para despois saber se ten en conta proceder coa elección respecto da proposta da alcaldía? A regla de funcionamento que o alcalde fai unha proposta se os grupos políticos non estiran de acordo deberían de haber presentado unha emenda por escrito previa que se votaría, pero o alcalde, como alcalde da corporación, máximo representante, é o que propón o pleno no colexiado competente. Sí, pero así como votamos o resto de propostas, esta habrá que votarla tamén primeiro, non? Pero que por eso vamos a votarla. El falle de proposta. María Ángeles é un dos... Non, a proposta completa. María Ángeles é máis un membro da oposición. Saber se a corporación está de acordo con esta proposta. Eu penso que é bastante sinxero de entender. Claro, pero o que temos que ser prácticos. Son dos... Vai cambiar. Yo puedo proponer María Ángeles un miembro da oposición que se acordara por ellos. Sí, tamén. Logo faremos outro pleno para votar o membro da corporación. Logo habría que facer outro pleno para esta votación. En definitiva, esta é a proposta. Teñen candidatos sí ou non? Sí, Juan Lamelas. Moi ben. Grupo BNG. O BNG presenta Eladio Otero Padín.
Partido Galeguista non propón a ninguén. Ben, entonces, vamos a proceder a votación dos propostos que quero recordar son Alejandra Lamas, Ángeles Domínguez, Alejandra Lamas, Juan Lamelas Alfonso e Eladio Outeiro. Así pois, procedemos bien. Ben, quero anunciar o voto do Partido Socialista porque aquí hubo un cambio xa aquí no pleno e como vexo que non se respetan os acordos vamos a variar o noso voto. Nos tiñamos un acordo con outra forza política para apoiar con 2 concelleiros do Partido Socialista unha proposta que había arriba da mesa, pero vemos que non se respetou ao acordo no punto anterior e non se está respetando a día de hoxe. O Partido Socialista cumpre os seus pactos, pero cando hai cambios de última hora non. Por lo tanto, os 8 concelleiros do Partido Socialista vamos a apoiar a candidata do Partido Socialista, Ángeles Domínguez. Así pois, votos a favor de María Ángeles Domínguez, 8 votos a favor. Votos a favor de Alejandra Lamas, 5 votos a favor. Votos a favor de Juan Lamelas Alfonso, 2 votos a favor. Votos a favor de Eladio Outeiro, 2 votos a favor. Por lo tanto, quedan nomeados, ademais do alcalde, María Ángeles Domínguez e Alejandra Lamas. A partir de aí vamos a tratar ahora que isto sí, que outra mesa máis. Que é certo que con algún grupo político tratamos, pero con outro non, porque, por favor, silencio, porque o secretario nos advertía hoxe que nós non sabíamos que hoxe tamén hai que facer o nomeamento dos membros da mesa local de comercio. Por que? Porque hai un plazo desde o pleno de investidura. Nós traemos unha proposta que é a proposta que trae o presidente alcalde da corporación a este pleno, que é a seguinte. Isto sí que non nos obliga a nomear nominalmente a todos, pero traemos a seguinte proposta, que é presidente o alcalde do Grove, José Antonio Cacabelos, vogal, concelleira delegada na área de Turismo e Cultura, dona Emma Torres Romai, estamos falando da mesa local de comercio, e outro vogal a designar pola oposición, polos grupos Partido Popular, BNG, Partido Galeguista e Esquerda Unida. Esa é a proposta que traemos e que vamos a someter a votación. De acordo? Sin nombre, en principio. Ti como podes facelo do xeito que acabamos de facer, que é un xeito de facelo como a elección do alcalde non físicamente, ou ben de decidir facelo así, sin nome. Eu prefiro, en todo caso, que visto lo visto, que porque senón habría que... Se non facemos. propoñer os candidatos, porque senón habría que volver a facer o público. Na mesa local de comercio non, pola comunicación xa o remitiríamos, pero bueno, se queredes facer os candidatos... Eu prefiro que, se é posible, non hai que facer outro pleno, en todo caso se podía despois designar, por lo tanto é preferible, e aí propoñemos encima da mesa que o membro da oposición sexa, se é posible, pactado polos grupos políticos que conforman. No, eu quería aclarar que ora entendo cando ao principio falou do tema da Mancomunidade e dixo, bueno, vamos a facer unha estrategia da Mancomunidade, non? Hasta agora nunca o goberno votou ou meteuse na votación do membro que marcaba a oposición, por lo tanto, vale, entendeu, pero sí que certamente era pacto que non é a natura, porque hasta agora na democracia sempre se respetou que era votaba a oposición e elixía o seu representante contra a oposición. Pero bueno, eu entendo tamén que é unha estrategia como me marcou vostede dentro das loitas políticas da Mancomunidade, pero bueno, que quede... Señor Bien, non lle vou a negar, pero que pasa? Que cando os pactos non se respetan, pois non se respetan. Por lo tanto, vista a experiencia que acabamos de ter na Mancomunidade, na votación da Mancomunidade Xalés, propoño... Prefiero que sea que realmente a oposición votemos o noso candidato da oposición. Bien, por lo tanto, é o que lle estou ofrecendo, que entre vostedes, os grupos políticos, PP, BNG, Partido Galeguista e Esquerda Unida, se reúnan e nos propoñan un membro para a mesa da oposición. É o que propoñemos, por lo tanto, procedemos a súa votación. Proposta, alcaldía,
presidente alcalde José Antonio Cacabelos, vogal Emma Torres e un concelleiro ou concelleira a designar polos membros dos grupos políticos da oposición. Votos en contra, abstencións, votos a favor, apróbase por unanimidade. En principio nada máis. Así pois, non habendo máis temas que tratar, se levanta a sesión. Moitas gracias.